Un día fui a feira con la tía Carmen. Siempre me gustó ir a feira, aunque tuviese que llevar un quino por la trela o apandar con cesta de pesegos que me ponían de arriba. Por la noche llegaba a casa para leer, porque sentábamos con pulpo, en el remate me acabamos alguna cilindrada. Esa vez mi tía llevóme para que cargase a bota con fuese de repolos. En vez de valera, no te digo. Cuando atravesé la plaza do Barro, vine a Eladia. Estaba escollendo unas cuncas de talaveira. Eladia, se na miña casa soubera. Ya daquela tive ganas de fuxir, irme unha noite e voltar cando fose mozo, cando poidese falar a eito con todos. Co tempo funme esquecendo daquelo ata que, como que nesnica unha frida, bateron de novo os meus ollos en Eladia. Faltoume pouco para berrar. Marcheime a escape por entre os carros para que ela non me vise. Algúns veciños tiñenme preguntado por que deixara de ir á escola. Tanto como che gusta ler, tan boa memoria que tes, xa deprenden todo, non hai máis para onde ir, decíalle a unha xorda para que calase. Hai cousas que non entendo, tal vez tiña que medrar para entenderlas. Cousas que van aparecendo a mí, cousas que vou sentindo según pasa o tempo. Non sei por qué, pero dame vergoña falar delas na casa. Lembrome do día que cheguei por primeira vez á escola. Levoume miña nai pola man. Don Alfonso, o mestre, anotou nun papel o meu nome. Fíxome varias preguntas e sentoume nun banco con outros rapaces. Eu xa de aprender algo. Coñecía a folla dos Cristos e sumaba. Esas pequenas vantaxes gustáronlle a don Alfonso, que me puso a estudiar de seguida. Non tardei en pasarlle diante a todos. A escola está no pazo da señora Isaura. Éntrase por un portal que cae en anacos. Hai un curro con plantas de chochamel e dúas nogueiras moi grandes. As escaleiras do patín son de pedra, con carriza nas xuntas, pola chuvia. É grande a escola, pero está casi sempre baldeira. Van poucos rapaces, ás veces non vai ningún. Con que deprendan a poñer o seu nome para forzar na terra a bóndeles, di a xente. Don Alfonso era ruín, explicaba pouco e zoscaba arreo. Que maneira de mallar e de enturrarnos das orellas. A madriña di que a letra con sangre entra. Ou seja, que dá por ben feito o noso merecemento sustregadas. Moitos rapaces lataban, non ían á escola porque tiñan medo e porque non entendían a fala de don Alfonso. Dis que viñera de Andalucía. A mí tamén me custaba entendelo. Bulía moito e botaba as palabras pola talla. Para máis era rufeño. Él tampouco entendía a nosa fala. Por eso, seguía das cuñas alcoholizado e berraba como se tivese bubín. Pois o día que non lle escala ninguén, apañou un día a don Alfonso e díxolle de cantas hai. Vostede pensa que os rapaces son buxos? Cuida que está ben andar a vergallazos con eles? Vaya sabendo, meu señor, que tales asaños acabaránse xa xiña. Virán de vez as cousas a onde teñen que vir.